Esa noite entón, que che pasou? Porque... Non me pasou nada, non me pasou nada. Paseime un pouco, eso foi o que me pasou, que me pasei algo. Disfrutei, non? Que claro, disfrutei non por todo alto, joder. Pero chegaches a perder o control. Eu creo que non, home, eu creo que non. Sempre tiña alguén que me controlase, entón perder non perdín, joder. Levou Héctor pa súa casa, de feito díxeme o día siguiente: "Buah, tío, tuve que facer un mataleón porque estaba incontrolable, estaba mal, pero acórdome das cousas. Estaba tirándome encima da cama, dándolle hostes ao seu armario." Colleume polo pelo, relájate, Viti. Tor Héctor, Héctor, o auténtico crack. Dormimos Gastón e eu na casa de Héctor. Viña a dormir á miña casa, joder. Eu non fun capaz de ir á miña casa, entón fomos os dous dormir a de Héctor. Cheira tan ben como din por aí, Gastón. Bota Colonia antes dos partidos. Pero é un detalle que a mí fíxome... É curioso. Sí. Pero gústame. Un poquinho de Colonia para xogar, para que me cheirar ben os dianteiros e logo ¡pá! Sí, porque a súa forma peculiar de baixar as escaleras do Black. Hostia. Creo que se movían un pouco as escaleras e o pobre caíu. Caeu? Sí. Uf, e non romperon as escaleiras? Porque algo tuvo que romper, Logo hai unha imaxe dise día, é unha imaxe moi graciosa de Matobu levando na silla de ruedas a Gastón co dedo roto. A mí te que a imaxe de Intocable, sabes? Sí.